Pois eu empecéi no 2006 co proxecto, vale, foi cando collín o viñedo familiar, porque, bueno, a ver, todo isto se remonta porque eu traballaba noutro sector, eu, claro, son máis maior, eu estudiei Dereito, estiven traballando nun despacho de abogados en Vigo. Tiña meu fillo pequeno, algo así como 2 anos, e me dou o rollo de que eu xa non quería facer o traballo que estaba facendo, que era un estrés que non me... Entonces volvín outra vez ao campo e volvín a coller o viñedo que tiña meu pai nunha casa que tiñamos ali en Salceda de Caselas, que tiña 2,5 hectáreas. El xa plantaba viñedo, o sea, eu lembro que cando eu era adolescente, para min era unha obriga ir ás vendimias, era unha obriga ter que estar pisando viño e facendo viño. Cando eres adolescente, o que queres es estar na cidade ou no centro comercial e non no campo, non? Claro. Entonces, todos estes conceptos que as tiña aí na recámara, eu creo que saíron nun momento dado da miña vida, pois, cando teñen que saír. Entonces, o que fixen foi quedarme coas 2 hectáreas de o viñedo familiar, que foron plantadas nos anos 80, que estaban en sistema de parra, e a partir de aí empezou o meu proxecto. O que quería facer era facer unha bodeguiña pequena, facer toda a produción miña, que toda a produción fora producida e cultivada dunha maneira determinada, porque o sí que miraba era que meu pai, por exemplo, viñan os técnicos e decíanlle, bótalle isto, e que aquilo era un sinfín, o sea, era un sinfín de produtos que nin siquiera se sabía para que era. Por Entonces, iso a xente lle chamaron químicos, non? Os químicos de toda a vida, sí. como se chamaban? Bueno, e meu pai era super amigo do químico que viña á casa, sabes? Era como parte da familia, viña a traer os produtos e decir tal, pois había un viño, ta, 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 ta. Pero entonces eu dixen que non quería, a ver, que o señor me caía moi ben, que unha cousa non quitaba a outra, pero eu quería cultivar sen usar todos entonces decía se non había outra maneira de cultivar. Entonces, a ver, él me decía que bueno, que aquí en Galicia era muy complicado, entonces empecé un pouco o periplo, un pouco autodidacta, pero fun a falar con bodegas máis grandes, fun a falar con Terras Gauda, que me quedaba moi cerca, e cos técnicos aí de que era, os de Santiago Ruiz ou tal. E todas estas bodegas me decían que era imposible facer un viño ecolóxico en Galicia, que a nosa climatoloxía era moi complicada, que non íbamos a poder facelo, que non iba a coller nada, que me iba a estrelar co proxecto. Entonces empecé a contactar, bueno, fixen un viaxe a Borgoña Francesa para coñecer viñedos que traballaran en ecolóxico. Despois entrei un pouco en contacto con xente de Navarra, que era o que máis se nos podía parecer, no, non exactamente igual, pero era o norte do país. E bodegas que facían en ecolóxico, con algunhas portuguesas. Entonces, bueno, había xente que conseguía o que eu quería facer. Entonces eu quería copiar ese dentro das miñas características de zonas, pero copialo aquí, non? Entón, Entonces, conta-me un pouco de como é o viñedo ecolóxico en Condado de Tea, como é? Estás pois en Parrado, por exemplo, tes cuberto vegetal, como tes o viñedo? claro, despois o que fixen foi comprar máis terrenos de xente que os estaba abandonando. Entonces o que fixen foi facer unha mezcla, porque como tiña que aprender, o que fixen foi a finca do meu pai de 2,5 hectáreas está en Parra. Despois, o que teño é media hectárea en sistema portugués, no sistema de Brazo, que está así. Outra hectárea a teño en Espaldeira. É dicir, teño os 3 sistemas, porque quería tamén saber que sistema na miña zona se me iba a dar mellor, e tal. Era un pouco experimentar o meu propio, no, o meu propio terreno, ver que me iba mellor. Entonces, realmente ahora teño a combinación dos 3 sistemas. En ecolóxico, todo De acordo. certificado. Que pasou ao principio? Que cando eu empecéi, a finca que heredei do meu pai, esa a convertín a ecolóxico, pero as que eu empecéi de novo xa eran tratadas en ecolóxico desde o principio. Eran terrenos que habían quedado abandonados, que non se habían traballado, entonces empecé a tratalos xa en ecolóxico. Eses terrenos sufriron menos que o que sufriu a plantación que tiña meu pai, non? Porque de repente as plantas non se lles daba ningún tipo de produto pola raíz e non se lles daba sistémicos, non? Solamente os produtos que tratabas eran produtos de contacto.
Todos estes produtos non lle entran á planta de ningunha maneira, o sea, simplemente a cubren de forma externa. Coa desventaxa que cando chove quedan desprotexidas porque quedan limpias. Mm, Entonces, esa é máis ou menos o requisito de que seas ecolóxico, non? De que hai unha serie de produtos determinados que non podes usar nin herbicidas, nin pesticidas, e podes usar insecticidas, todos os produtos teñen que ser de acordo coa normativa europea de produtos naturais, en canto aos compoñentes, e que despois non lle podes entrar á planta o produto pola raíz, nin polas follas para dentro, nin nada, solamente contacto. Entonces, o primeiro ano perdín toda a produción da da finca de meu pai. Meu pai casi me mata. Pero ti estás loca, non sei que, o sea, de meu pai que collía 10.000 kilos por hectárea, en ese viñedo, eu recollín 2.000 kilos. wow, Unha miseria, nada, perdín todo. Pero era super normal, porque a planta estaba acostumbrada, tiña unha memoria de recibir unha serie de dosis cada certo tempo, e un fun un pouco bruta, porque o que fixen foi pararlle en seco todo o que tiña que darlle. Entonces a planta se estresou, quedou claro, totalmente é como se estiveses regando e logo paras de regar, efectivamente, o sea, e a planta morre, así morre. Claro, entonces eu a planta o que lle fixen así ás bravas, porque o mellor se volvo para atrás había feito unha desintoxicación un pouco máis lixeira, non? Eu o que lle fixen foi desintoxicala de maneira radical. E lle dicen non vas a recibir nada. Entonces, claro, o primeiro ano quedou o sea, delicada, entonces lle atacou de todo, lle atacou a raña roja, lle atacaron todos os pobres bichos, non tiña defensas, porque ela esperaba, tiña unha memoria de esperar unha serie de dosis para defenderse, e ao final non as tiña. Entonces, bueno, moitas delas morreron, o sea, e outras moitas delas sobreviviron. Despois o que fixen foi darlle moitos nutrientes, sabes, para poder recuperalas. Pero o primeiro ano quedaron demasiado débiles. Entonces, a técnica consistía un pouco en facer que elas estiveran un pouco fortes para defenderse, non? Aparte de que ti e axudas externamente con produtos, sabes? O sea, ti podes darlle azufre, que é un secante, podes darlle moitos tipos de produtos que podes darle, non? Entonces, agora están, pues, agora, por exemplo, están producindo cada vez máis, o sea, é como unha memoria na que se adapta, non? E as outras, as que plantei nova, o sea, as que plantei novas de tal, esas estupendas, esas están ben, porque esas están acostumbradas desde o principio, de nutrientes neste momento, me van a proteger desta maneira, pero eu teño que ser forte para poder combatir os ataques. É unha loita, o sea, moitas sí. veces perdes. Pois fálame un pouco desa loita, porque paréceme que cando a xente pensa en Rías Baixas, por exemplo, a xente pensa en o que se chama aquí Green Spain, é como, bueno, a chuvia, Sí. obviamente, canto chove. Explícanos un pouco, bueno, primeiro, do condado, como é o condado comparado co Salnés, porque moita xente coñece o clima de Salnés como o clima propio do Albariño, non? Ou moi pouca xente coñece o Rosal, o condado, as diferenzas. E logo, pois a ver se podes contarnos un pouco como é a loita, contra que loitas, o mildiu, o idio, a O choiva, mildio, todo. simplemente mildio, é o único problema que teño. A ver, a zona do condado é unha zona que está super pegada ao río Miño. Entonces, o noso clima é un clima moitísimo máis suave que o salnés. O sea, nós non temos esas brumas marinas ou esa brétema que eles teñen que é continua e que a veces non se lle levanta hasta as 3 da tarde. Nós non temos niebla, o sea, non temos esa brétema, o sea, é moito máis fácil nese sentido. Temos unha temperatura suave e non temos esa brisa marina tan cerca. Somos viños de río, somos viños pegados ao río Miño. Justamente eu estou a 6 kilómetros da fronteira con Portugal, o sea, E estamos do outro lado. destacamos tamén que o condado non ten mar. O condado, a ver, estás a 20 kilómetros do mar. Non é que estés lonxe, pero se nos comparamos con o Grove ou nos comparamos con Cambados, Cambados está ao lado, a 2 kilómetros, 3 kilómetros do mar, pero nós non. Entonces, estamos ao lado do río, a 20 kilómetros do mar. Eso nos fai que nuestro clima sea como moitísimo máis estamos protegidos, porque realmente temos estamos como máis protegidos do clima do mar, non? E das brisas e das nieblas, entonces desas baixadas de temperaturas
e temos un poquiño sempre uns poucos máis de grados de calor. Realmente nós vendimiamos antes que vendimia o Salnés. Temos, pois a mellor, eso, 2 grados máis, porque estamos máis hacia o interior, que te podes encontrar con respecto a zona de Salnés. Entonces, isto o que nos fai tamén é que seamos viños un poquinho máis afrutados, un poquinho máis suaves. Non temos unha acidez tan marcada como a brisa marina do Salnés. Seguimos tendo o chan granítico, fai que continuamente a auga non se estanque, que iso é o bon que temos, porque chove bastante, Sí, pero temos quizáis un poquinho máis de temperatura. Ese pouquiño máis de temperatura para a nosa loita é imprescindible, porque canto antes chegue o calor e antes chegue o sol, a loita é moito máis fácil. Nós o único que temos que combatir é contra o mildio. O mildio é un hongo que está na natureza e que ti non vas a eliminalo, simplemente tes que coñecelo para saber cales son, como se estende, cales son as condiciones para que se estenda, para ti saber acortalas. O hongo necesita humedade, esa temos a raudales, e necesita que a temperatura non supere os 20 grados. Por exemplo, non te, o sea, por eso a Rioxa ou Ribeira do Duero, que teñen moitas máis temperaturas, case non coñecen o mildio, porque teñen temperaturas que a veces teñen 40 grados. Entonces, claro. a esa temperatura o mildio se morre. O mildio necesita 20 grados. Entonces, a loita consiste en moito traballo manual no sentido de que a nosa Albariño é unha viña moi vigorosa. O que hai que facer é facer moita poda en verde, facer Mm. que o aire circule moito, facer o sol entre o antes posible nos racimos e na viña para que a seque. Entonces hai que intentar sempre tela moi seca. Para tela moi seca consiste en cortar moi ben a erva para que non se manteña ese rocío mañaneiro e cortar as puntas e cortar as follas para intentar que canto menos humedade lle des, mellor. Eso é a forma máis natural de facelo. Moitas outras veces tens que acompañar con produtos, secantes en este caso. O azufre que é un secante, a terra volcánica que é outro secante. Nos o que temos que darlle é produto para que seque a viña. É o noso único obxectivo. Despois combatimos moitas veces tamén pois con loita biolóxica. Utilizamos bacillus, que é un hongo que se estende coas mesmas condicións que o mildio. Entonces, lle botamos ese outro hongo e o que hai é unha loita por ocupar o espacio entre o hongo do mildio e o hongo de bacillus. E con esas cousas vamos combatindo. Entón, igual hai moita xente que lle gustaría, igual, facer albariño ecolóxico máis natural, digamos, entre comillas, pero simplemente non es capaz por razóns, bueno, económicas, supoño, non? Entón, para ti, que supoñía perder como máis da mitade da primeira colleita? Supoñía como unha forza maior que dixeches, eu non podo facer isto, ou dixeches non, vou lutar un par de anos máis e a ver que pasa. Non, a ver, eu quería, son un pouco testadura, entón eu creo que cabezota, entonces eu decía que tiña que, a ver, o proxecto me gustaba moito, e realmente creía moito en el, entonces eu creía que o iba a conseguir. Entonces non me desanimou que o primeiro ano perdera todo, o sea, quero decirte, simplemente o asumín como teño que aprender máis, teño que Vale. saber como teño que facelo. Todo tamén depende un pouco da filosofía que ti teñas, porque ti imagínate que ti queres facer un proxecto dunha adega e o que queres é facerte rico. Pois entón o mellor non é o máis interesante que cho fagas en ecolóxico. Sí, Sabes? Porque de 10.000 botellas ou digo de 10.000 kilos que poderías coller nun convencional ou 12.000, eu collo como moito 4.000. Entonces dices, ostra, estou perdendo a mitad de produción co ben que se está pagando o albariño ahora. Bueno, María, non me compensa, non? O sea, quero claro, decirte, é unha maneira un pouco tamén de que ti queras facer un produto diferente, ti queras facer... Eu moitas veces a xente non me cree, pero eu cando estou no viñedo e a xente me regala plantas, eu lle digo, mira, non quero plantas, eu xa o meu propio viñedo xa son as plantas que eu teño que cuidar do meu xardín, non quero flores, non quero que me regalades flores del tal que teña que traballar, porque xa teño moito traballo coas plantas do viñedo, non? É un pouco, quero decir,
é un produto que a mí o que me gustaba reflexar era o produto, da trazabilidade desde o principio hasta o final. O sea, me gusta participar en todo o proceso do meu viño, sabes? Entonces, era imprescindible traballar na viña da maneira que quería, aprender máis. Entonces, non me plantexei en ningún momento deixar de traballalo así. En tal caso que digo eu, o que veña despois, pois que o traballe da maneira que quera, non? Pero Mm. a mí non me importa, mentras eu viva, facer o proxecto como eu creo que teño que facelo despois. Por que sería difícil facelo no resto das Rías Baixas? Bueno, non creo que sexa difícil. Por exemplo, si eu creo que o teñen máis difícil nos salnés, polas brétemas marinas, porque eles non teñen manía, ou digo, maneira de facer que esas brétemas levanten antes. Moitas veces eles teñen todos os días cubertos con niebla en verano, o sea, porque o momento máis complicado é maio e xuño. E en maio e xuño é onde teñen as nieblas. Entonces, nos salnés teñen o mellor todo o mes de xuño niebla hasta unha. Mm. E como fas aí? O sea, que pos un ventilador e levantas toda a niebla. E a niebla ao final é humedade que non podes sacarlle. Entonces eles o teñen complicado nese sentido, pero simplemente porque están moi pegados ao mar. O ten máis sencillo alguén que este no Rosal, que este no Condado, que este na Zota de Soutomaior. Esa xente o ten moito máis sencillo, porque canto máis interior seas, máis facilidade tes para levantar esa humedade, non? Porque ao final o noso que temos que facer é buscar todas as condicións posibles para levantar a humedade. Entonces, quizás sexa máis fácil canto máis hacia o interior do río estés. Vale, vale, sí, entendido. Bueno, falando un pouco do tema do ecolóxico tamén, ti crees que hai como un cambio perceptible no perfil dos teus viños comparados con outros, en canto a concentración ou en canto a outros factores, polo feito de labrar en ecolóxico? A ver, eu creo que, por exemplo, a diferencia do meu viño, eu que vexo de tal, é que a verdade é que un viño como decirche, é como moi franco, é como non ten demasiadas a veces, por exemplo, che dicen, non, os albariños. A ver, eu creo que reflexa un pouco esa tradición que existía dos albariños antigos, cando facía meu pai ou meu abuelo, que eran uns viños que reflexaban un pouco, pois, simplemente a uva. Es que non era nada máis que a uva, non hai un toque a piña, a mango, a tal, realmente é a que sabe a uva de albariño continuamente? Pois un pouco son como viños moi frescos, como a mí me recordan moito a erva, porque realmente estamos rodeados de erva, de laurel, de pino, e despois teñes o chan que é bastante granítico, teñen ese toque un pouco de rocha, e despois teñen o que é a variedade, que ten esa como é como manzana fresca, cando é máis xoven, despois se va convertindo un pouco en melocotonado, pero é a simpleza, é como, para mí simplemente o ecolóxico é que é o simple, o normal, o que debía de ser. O outro é mascarar o viño de moitas outras cousas que sobran. Entón, realmente, simplemente é reflexar esa variedade nun chan como o teu. O teu chan é granítico, pois va ter toques, va ter un toque mineral, porque frescos verdes, moi, home, pois es que estamos rodeados de erva por todos os lados, eso está no chan e o vai pillar a uva. E despois ao final a albariño pois ten esa acidez, ten ese ser fruta, ese ser floral, e ao final o único era, pois é un pouco non enmascarar o viño, simplemente reflexar o que é. Con respecto aos outros, a mí moitas veces me parece que os demais son demasiado, o se pretende ser demasiado típicos. Entonces, realmente creo que a nosa gracia sería que cada un reflexara tanto como cultiva, como tanto donde estés. É dicir, o matiz entre o salnés e eu, pois, por exemplo, es que nin é mellor nin peor, pero o salnés moitas veces ten unha acidez moi marcada e a veces te tomas un viño do salnés, a mí es que me evoca o mar, pero literalmente, o sea, dices, ostras, es que estou aquí chupando parte do mar, o sea, me recorda, non? Eu esa salinidade non a vou a ter, porque non lle vou nin a vou a ter, nin vou pretender
tela, porque non é a miña zona, o sea, a miña zona é tirando a que estamos en río, somos moito máis frescos, eso é verdad, e temos máis frutales, pero por onde estamos, porque temos moito máis sol lácteos, e entonces se pilla máis a vegetación que temos, non como eles, Sí, ou entonces, a ou a flor de laranxa tamén, que é unha nota que pío eu moitas veces dos viños de condado, por exemplo. A froita é sí, como os cítricos, pero máis como un pouco máis maduros. exactamente, por exemplo, a mí a veces, moitas veces é un pouco como, sí, a ver, non é como teñen esa acidez como, pero máis envolvente, ou cando tomas é como máis, te envolve máis. Porque a mí a veces os outros, non, son como máis directos, máis punzantes, non? E a veces os do Sí, condado, máis lineares, sí, son moi lineales. E nós somos un poquitiño tirando máis redondeados, máis tal. contundente en boca, sí. Exactamente, máis contundente en boca. Entonces despois, por exemplo, claro, é decir, o viño ten que saber a eso. O sea, o Mm. viño o que ten que reflexar é eso. Podría decir, por ser ecolóxico, ti notarías que es diferente e tal. A ver, poderíamos ser sinceros e decir que non. Se ti pos un viño ecolóxico e outro que non sea ecolóxico, o mellor nin o notas. O Sí, sea, claro. ecolóxico é unha maneira de cultivar, é unha maneira de que esa materia prima, por exemplo, eu sempre me comparo con un tomate. Ti Mm, podes comprar un tomate ecolóxico e un tomate que non sexa ecolóxico. Os dous son tomates, os dous saben a tomates, pero a materia prima do que vas a facer con un e con outro é importante. Entonces, esa é a diferencia, é o mesmo, ti a uva a podes facer ecolóxica ou non ecolóxica. Entonces, a miña o único que fai é meterse en ecolóxica, de aí a materia prima pode, sabes, é importante a materia prima, pero despois a forma de hacer o viño, máis ou menos todos o facemos da mesma maneira. claro. E logo, fora do viñedo, por exemplo, quería preguntarte tamén sobre a túa filosofía en canto ao viño, bueno, porque aquí en Estados Unidos, por exemplo, en moitas partes do mundo, o viño natural está teñendo o seu momento. Entón, cal é a túa filosofía propia en canto en bodega? Utilizas sulfuroso, por exemplo? Utilizas Claro, para a ver, eu hai saborizar? de viño, sí, o viño natural agora está tamén super de moda, probado viños naturales e tal. Eu non me arrisquei a non utilizar sulfuroso porque o fixen un ano en proba e se me estropeou. O problema a min é que se me estropeou. E non teño unha boa experiencia sen usar algún tipo de sulfito, algún tipo de conservante. Quizás esa porque sea un viño blanco, os viños blancos sempre suelen ser un poquinho máis delicados. Se fora un viño tinto mellor, no mesmo proceso podería ser incluso máis fácil, non? Pero a mí se me oxida bastante. E perde realmente un pouco visualmente o bonito do blanco, e me perde que se me vai oxidando un pouco pronto. Claro, porque hai moita xente, por exemplo, que utiliza as palabras ecolóxico e natural como se foran o mesmo, a mesma cousa. Entón, quería preguntarche como Pero neste creo que é que cal eu opinas? creo que natural realmente non é o mesmo que ecolóxico, porque, a ver, o que pasa que o natural todavía non está regulado, non? Entonces todo o mundo realmente podería ser natural, pero se nos centramos exactamente somos puristas coa palabra natural, serían aqueles viños que teñen cero sulfito añadido. Cero sulfito añadido. E iso non hai moitos. Entón, Claro, moitos dos que dicen que son naturales realmente non o son. sí, Porque realmente, se ti estás botándolle cero sulfitos de viño de añadido, es decir, ti non lle podes botar nin siquiera cando estás recollendo a uva. E moitas veces, moita xente, cando recolle a uva, entra na bodega antes de prensar, lle bota para limpiar, para eliminar bichería, para eliminar algún tipo de bichos que veñan ou suciedades que veñan. Entón, en principio, non poderías tampouco usala aí. claro, claro, claro. Entón, pois a última pregunta, estás contenta co labor que fixeches? Estás como Home, se miro quedaste para atrás, estou moi orgullosa. Levo 12 anos, pois estou moi orgullosa do que he feito. sí, Pero tamén recoñezo que he traballado moi duro, mm, bueno, entonces hai momentos en que tiña ganas de volver para casa e mandar todo á merda, como quen di.
sabes? Pero, me levantaba e volvía e cando conseguía algo, vamos, me sentía moi ben. Entonces, o que máis me gusta de todo isto é o camiño de todos os anos, o sea, é facer, o sea, e ademais todos os anos tes sempre o rollo de superarte, non? De cada campaña dices: "Ostras, este ano", e me encanta falar de este ano vai millor, este ano hemos conseguido, hemos probado este produto, este ano he probado un producto que está mezclado con algas e me encantou, sabes? O sea, me encanta eso. Me encanta ver o rollo de como evoluciono, como vou coñecendo cada vez máis a viña, como me gusta que este sana, como me gusta que consiga que as miñas plantiñas vayan ben. Despois o viño realmente o que quero facer é o máis natural posible, pero non son natural no sentido de que o que está agora. Me gustaría probar, hacer un escarceo, teño un pouco de medo, porque realmente non teño moita produción e me parecería perder moito. Entonces, despois, por exemplo, para chegar aos Estados Unidos me parece complicado que o viño non se estropee un mes enteiro en transporte, entonces me parece un pouco de risco. Ese concepto natural si o teño, pero o teño para meu veciño, para beber eu, o sea, pero me dura un mes, sabes? O sea, despois se me pode empezar a picar e non me arrisco. Mm. Pero bueno, é algo que hai que experimentar, eso sí é certo. Iso é. Bueno, por último, que dirías a un consumidor fora de Galicia, de Estados Unidos, de Reino Unido, de onde sexa, que lle dirías sobre o albariño do condado e o albariño de Corisca? Por que hai que probar? A ver, eu creo que a mí, en xeral, o albariño é un viño blanco que me parece, dentro do que hai na entorna do mercado, que é, vamos, grandioso en traballo. O sea, é grandioso no sentido de que me encanta traballalos co tempo, me encanta traballalos en lías. Creo que son viños blancos que poden embellecer perfectamente, que son viños blancos, os albariños e os do condado, que son afrutados, melosos, que co tempo te vai mellorar, que podes xogar con eles en madeira. É dicir, para min teñen un recorrido os blancos de Galicia impresionante, pero a nivel mundial, o sea, unha zona, eu creo que privilexiada en canto a blancos con potencia que poden dar. Entonces, o sea, eu creo que unha parte do mundo que merece a pena probar eses artículos delicatessen de blancos que ofrecen. E gracias a nosa climatoloxía, que nos dá problemas, sí, pero gracias a que chove moito, a que somos moi verdes e a que temos toda esa rocha, facemos viños espectaculares. Entonces, que non se poden imitar en moitas partes do mundo, porque non teñen esas condicións. Entonces, solamente por eso, polo orixinal que podemos chegar a hacer esa combinación, eu creo que deberían de probalos. Xeñal. Pois xa, acábase o noso tempo, vou Bueno, parar de gravar. Moitas grazas, Natalia. bueno, pues ha sido un placer, ¿no?